Unha manchea de contos. Acaso non tivestes medo algunha vez na vosa vida? Todos, non si? Ben, pois Pedro non. Non sabía o que era o medo. Aínda así parecía un rapaz normal, con 2 ollos, nariz e boca como a todo o mundo. Pero sabedes que? El nunca tivo medo. Todos os seus irmáns e irmás, curmáns e amigos coñecían ese sentimento extraño que crece dentro de un sen control. Pedro non, en absoluto. Pedro nunca na vida tivera medo. Como xa estaba un pouco farto de non saber de tal sentimento, un bo día decidiu marchar a buscalo. Despediuse de toda a familia, apañou o cepillo de dentes e marchou a buscar o que chamaban medo. Movido pola curiosidade, Pedro decidiu coller a autoestrada que vai a todas as partes. Viaxou por cidades e vilas e cruzou ríos e vales, pero aínda non coñecía o medo. Aquí comeza a incrible historia de Pedro sen medo. Pedro cruzou o maior deserto de todos, con suor polo día e frío pola noite, sempre con sede e fame. A pesar de todo, non podía atopar o que chamaban medo. Despois de camiñar e camiñar, Pedro chegou á terra dos 3 reis. Era un país moi perigoso, gobernado por 3 reis que estaban sempre enfadados. Pero Pedro dixo con valentía: non hai problema, xa que así era como levaba toda a súa vida. Os 3 reis sorprenderonse en canto viron aquel rapaz tan ousado. Aínda así, pedironlle a Pedro que marchase, xa que estaban moi ocupados librando unha gran batalla contra 3 xigantes invencibles que ameazaban o reino continuamente. Pero a Pedro deulle igual. Escondeuse detrás dunha palmeira, vendo como se achegaban os xigantes feroces ao campo de batalla. E como os 3 reis fixeron o que puideron para defenderse. Pedro saiu do seu agocho e enfrontouse aos 3 reis exhaustos. «Majestades», dixo Pedro, «confiade en min. Eu podo cos 3 xigantes cunha soa man, garanto». «É porque te habíamos de crer», responderon os 3 reis. «Porque son Pedro sen medo». Ningún dos reis se atreveu a dicir unha palabra. E Pedro foi directamente ao sitio onde descansaban os 3 xigantes. Mirounos sen medo e directamente aos ollos. E sen pensalo 2 veces, atacounos. Foi incrible. En segundos, os xigantes estaban no chan coa cabeza aberta como un melón. Pedro gañou a batalla, e aínda así non estaba contento coa vitoria. Mesmo estaba triste. Triste, porque aínda non sabía o que era ter medo. «Non é xusto, quero saber o que é o medo. Quero estar asustado», berraba todo frustrado. E para descubrir o que significaba o medo dunha vez por todas, decidiu dormir aquela noite ao carón dos 3 xigantes mortos. Chegou a noite e saíron as estrelas. Non se oía ningún son na escuridade, nin o canto dun grilo. De súpeto, viu unha meiga que apareceu da nada na escuridade. Tan axiña como a viu, pechou os ollos moi forte para ver se a visión lle producía algún tipo de sentimento, por pequeno que fose. Pero non. Pedro aínda non sentía medo. A meiga achegouse a modo aos corpos en vida dos 3 xigantes. Tiña unha pota cunha especie de ungüento, e con este ungüento puxo as cabezas dos xigantes de novo no seu sitio, devolvéndoos a vida. Era máis que incrible. Pasaron de estar mortos a estar dormindo. Pedro non dubidou un momento. Estaba claro que tiña que coller aquel ungüento milagroso. Obviamente non tiña medo ningún. Así que, como fixo? Ben, pois colleu a meiga por sorpresa e atrapou entre as 2 partes da cabeza do terceiro xigante.
Despois colleu a pota e marchou directo ao Palacio dos Tres Reis. Pedro puxo a pota con ungüento xusto no medio da sala do trono. «Mirado que lle roubei a meiga», dixo sinalando o ungüento. «Seguro que queredes saber o que é isto, non si? É unha pasta máxica que a meiga usa para resucitar os gigantes que morren na batalla». Por suposto que os reis non crían ningunha palabra do que dicía Pedro. «Non me credes, non si? Convídovos a ver como funciona». «Primeiro, cortádeme a cabeza», dixo convencido. «Despois tedes que pegala usando o ungüento e veredes que é como un feitizo». Pero os reis eran tan torpes que cando Pedro espertou decatouse de que tiña a cabeza pegada a un pé. «Pero, que rayos fixestes?» berrou Pedro aterrado. «Por favor, cortádeme de novo a cabeza, suplícovolo, cortádea e poñédeme no sitio». Os tres reis responderon axiña e fixeron o que dicía Pedro. Cortáronlle a cabeza do pé e, grazas ao ungüento máxico, foron quen de poñerlle de volta sobre os ombros e descansando sobre o pescozo. O día seguinte de tan horrible experiencia, Pedro decidiu volver á casa. Pero no canto do sufrimento e a dor estaba feliz. Feliz de saber lo que era o medo. O medo de perder a cabeza.